Neste estadio Gregorio Pérez Rivera, de Lugo, vaise celebrar o sábado, día 9, a xornada Rugby Galego Solidario, e a beneficio do exxogador José Antonio Landeira Mosquera no tratamento dunha lesión deportiva. Es una iniciativa que pone en valor uno de los fundamentos clásicos de los que presumimos en el rugby, que es la solidaridad, y contagiando esos valores aquí a todas las instituciones, pues estamos seguros de que conseguiremos un objetivo, cumplir el objetivo de ayudar a este jugador. O evento ten o apoio da Deputación e o Concello de Lugo. Tratar de recuperar un deporte que foi importante, foi un referente nesta cidade, nesta provincia como é o rugby, non? É un dos primeiros pasos que se van a dar ao longo deste ano, porque habrá máis actividades vinculadas co rugby, para tratar de volver a posicionálo naquel lugar que nun momento determinado ocupou, non? Ao final, ese terceiro tempo, esa festa de confraternidade, en donde, bueno, ademais se van a de disfrutar un ambiente lúdico e de pois unha especie de melé, valga a expresión, solidaria. A xornada comezará ás 10:30 coa concentración da selección feminina. Ás 5 xogarán un triangular amigable o Campus Ourense, o Crata Coruña e o Vigo RC. A entrada custa 5 €.